Boa tarde, queridas amigas, queridos amigos. Creo que xa podemos empezar esta sesión plenaria, extraordinaria e pública da Real Academia Galega que celebra no Concello de Mondariz Balneario con motivo da recepción como académica de honra de dona Catherine March. As persoas que, primeiro, agradecer as persoas que nos acompañan neste acto e agradecer tamén a todos aqueles que nos consta que están seguindo a ceremonia a través de streaming. As novas tecnoloxías da comunicación permítenos conectarnos co mundo mundial e, por tanto, agradecemos moito ese acompañamento a través das tecnoloxías da comunicación. Ten a palabra don Enrique Monteagudo, secretario en funcións, quen dará lectura á certificación do acordo en que se determinou a celebración de sesión de ingreso de dona Catherine March. Moitas grazas, señor presidente. Boas tardes. Enrique Monteagudo, secretario en funcións da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 17 de decembro de 2022 se adoptou, entre outros, o seguinte acordo: nomear a dona Kathleen Nora March, académica de honra desta corporación. E xunta da Comisión Executiva, reunida o 9 de xullo de 2023, acordouse sinalar a data do 23 de setembro. Que lle contestará en nome da corporación a académica de número dona Rosario Álvarez Blanco. O acto terá lugar no Salón Infanta Isabel, no Balneario de Mondariz. E para que así conste, expido este certificado da cidade da Coruña o 23 de setembro de 2023. Moitas gracias, señor secretario en funcións. O acto ten un protocolo moi estricto, moi determinado. Consiste agora na incorporación da aspirante académica de honra ao seu discurso de respostas e depois procederemos a unha despedida e os agradecimentos que anticipo que son especialmente sentidos para os amigos da Fundación e do Concello de Mondariz. Por tanto, solicito ás académicas María López Sande e don Lorenzo Fernández Prieto, os membros de máis recente nomeamento, que se levanten e acompañen a dona Catherine March ata a sala.
acompanhando. Como é tradição, quero expressar o meu sincero agradecimento à Real Academia com a esperança de que a minha condição de estrangeira na vossa pátria não ofusque as minhas intenções e esperanças para os estudos galegos. Conhecedora dos enormes retos de preservação e promoção da cultura de Galiza, só espero achegar uma olhada diferente e, ao mesmo tempo, sempre solidária cara aos esforços por levar a consciência do galego pelo mundo adiante. Vela aqui que as minhas palavras tenham certo jeito de manifesto. O berro do Manifesto Mais Alá provocou diversas respostas em 1922 e depois. Já passou um século, mas não deixa de ser referente no dia de hoje como afirmação de nova vida para a literatura galega, afirmação de compromisso com a língua, a cultura, a identidade política da Galiza. Iconoclasta como muitos manifestos, Mais Alá deu folgos e horizontes amplos à literatura posterior. Nota-se uma ligeira contradição no feito de que, para os autores de Mais Alá, não esqueçamos o nome de Álvaro Cebreiro, a ideia de fazer o novo ao estilo internacional exigia empregar o galego que estava vencellado à formação da identidade do seu país. Manuel António reconhecia que havia outras literaturas e outras ideias, mas só podiam ser expressadas nesse pulo de pós-guerra na língua de Galiza. Não se falava da muito conhecida Rosalía de Castro como autora de manifestos. Isso vinha mais tarde, e principalmente começou com o Congresso de 1985, que fixo muito para internacionalizar a obra dela. Se daquela não houve muita conversa sobre as traduções da sua obra, se avançou Rosalía no contexto da literatura mundial. Em 2005, a Unesco apresentou a Convenção sobre a Proteção e Promoção da Diversidade das Expressões Culturais. Nela afirma-se que as atividades, bens e serviços culturais e econômicos das nações devem ser protegidos porque representam identidades, valores e significados das pessoas. Observa-se também que a mundialização, ou worlding, facilitada pela evolução da tecnologia, malia criar condições novas e permitir meirande intercâmbio cultural, é um desafio para a diversidade cultural. A partir da década dos 90, os trabalhos de Pascal Casanova sobre a República das Letras marcam a conversa sobre a literatura. Falarmos de internacionalizar a literatura galega exige que tenhamos muito presente a ideia de que significa e que plano há para a literatura galega no espaço internacional. Compre entendermos bem o processo de criar um público mais alá da Galiza, de Ibéria, de Europa. No caso galego, isto significa internacionalizar uma literatura que alguns chamariam menor ou periférica, minorizada ou minorada, que leva séculos puxando por manter a sua língua de expressão autóctona e autêntica. Como, contra todas as pechas, a iluminar e espalhar uma expressão linguística e literária que não leva nem 50 anos de normalização, uma literatura que diversos estudos críticos chamam minoritária e classificam dentro do polissistema do Estado espanhol. A tradução. A necessidade que sente uma pessoa feita a servir de ponte entre línguas do Iber, cremos, é uma prova de que uma obra efetivamente pode chegar a leitores fora dos que podem aceder ao texto original. É essencial que as pessoas que traduzimos a literatura galega a outras línguas
teñamos o compromiso e máis a fe no valor do que facemos, que non traballemos sen contacto coa cultura, que non fagamos unha laboura puramente intelectual. En Ideoloxía e Autonomía no campo literario galego, Antón Figueroa di: a loita artística crea as traxectorias históricas que distinguen tamén as culturas dos povos. Por iso, entre a autonomía literaria e a necesidade política, hai unha permanente relación en todos os países e unha relación crítica e complexa en culturas en proxecto. É esencial vermos a literatura galega como literatura da Galiza, non como literatura española en galego. Compre admitirmos o pequeno paradoxo de crear localmente e de chegar ao mundo tamén. E compre cremos no mérito da produción literaria na lingua do país. Poderíamos tamén preguntarnos, e isto é común, polos motivos da tradución. Quen traduce? Por que e para que? Que traduce? Entre outras cousas. As respostas son moitas e non se poden esquecer. En certos momentos van ser determinantes para a saída e éxito dunha obra traducida. Do dito por Jean González Millán en Towards a Theory of Translation for Marginal Literary Systems, The Galician Situation, de 1996, podemos dicir que xa mudou a condición de literatura marginal. En boa parte, o de marginal está superado. No canto, poderíamos ver a literatura galega como literatura de resistencia. Primeiro, dende a teoría de Barbara Harlow no libro clásico Resistance Literature. Segundo Harlow, trátase dunha literatura que consiste nunha actividade sociopolítica e resiste ou denuncia a opresión. A resistencia da Premio Nobel Annie Ernaux é a outra. A intrahistoria relacionada co exilio interior tamén contribúe á comprensión das persoas lectoras das circunstancias que motivan certas obras. Rosalía pode ser exemplo de internacionalización polas traducións ao inglés de Annette Meeken, de 1909, e Ruth Matilda Anderson, 1939. Anderson ofrece uns versos moi logrados en lingua inglesa, malia non sabermos se sabía galego ou non, mesmo se o consideraba lingua ou castelán regional. Di Aurea Fernández que existen traducións en castelán que impulsan a difusión da literatura galega, pero ao mesmo tempo hai que lamentar que teñamos que pagar esa peaxe para traspasar fronteiras. O debate arredor da peaxe madrileña merece unha ollada moi detallada. Algunhas persoas dirían que pagar peaxe subliñaría o status periférico da literatura galega, porque no estranxeiro, a nivel internacional, podería provocar a volta ás linguas regionais de España. Porén, consideramos o tema de sumo interese para a internacionalización e insistimos na necesidade de estudar os prós e os contras de ir por ese camiño. Preguntaba Víctor Freixanes no número 167 de Grial de 2005 que tiña por tema a literatura nacional, a literatura mundial. E di, que presenza ten Galicia e a literatura galega nesta realidade? Refírese a un contexto global. Como proxectar cara a outros públicos o discurso da nosa literatura? Que dificultades ten Otero Pedrallo ou Rosalía de Castro fora do espazo específico cultural galego, por poñer casos concretos, fronte a discursos de autores máis difundidos e de maior actualidade? As preguntas de Freixanes coincidían magníficamente coa Convención da UNESCO
e o proxecto da internacionalización da cultura. E, por que non, Galiza tamén navegar. Para lembrarmos un verso fundacional da escrita feminina de Xoana Torres. En termos do espallamento das publicacións, o sistema literario galego xa ten moito terreo andado, malia ter a posibilidade de facer moitas melloras mediante un aumento da tradución apoiada polas institucións e unha meirande coordinación dos esforzos e proxectos xa iniciados. A traducción intersemiótica tamén ofrece unha plataforma máis ampla, sen traicionar a obra original. Exemplos temos do teatro, da danza, da poesía ekfrásica. Estes exemplos de multimedia xa completamente asumidos na sociedade contemporánea son tamén traducións e, por serem transferencia dun medio a outro, son elementos de transmedia. Nun contexto de globalización completa, pode estar en contacto, transvasarse, ser ponte a outras ideas non concebidas na casa. Poñamos daquela uns obxectivos a idea da internacionalización. Farémola por mellorar os coñecementos da literatura galega e comunicar ideas diferentes aos lectores non galegos. Pensemos no proceso de globalización da literatura galega en fórmulas concretas, non en termos abstractos. Sigamos a pensar en para quen se traduce e para que, ademais dos métodos concretos de levar os produtos da tradución a outras bandas, que se vexa o país, a paisaxe, as súas palabras. Non limitemos a galeguidade aos menús dunhas cidades sobreturistificadas. Non todo é chegar e encher. Novas varandas. Acredita-se que os diferentes estilos neolingüísticos forman parte da aprendizaxe humana, visual, auditivo, lectoescritor e kinestésico. Xa notara Walter Benjamin que a comunicación ocorre en moitos niveis. Por que deixar sen aproveitarmos as novas oportunidades de lectura? Ante a resistencia a repensar, a levar máis alá dos costumes tradicionais a nosa relación co obxecto chamado libro, Andrew Piper avisa que é hora de comprendermos a historia do libro e da lectura, que non estamos a falar de antagonismos, sino de coexistencia. Os e-books, varanda tecnolóxica número 1. As estatísticas están claras, malia variaren algo dependendo da fonte. O mercado global dos libros electrónicos é enorme e vai continuar a medrar alrededor dun 5% cada ano. Unhas análises, entre elas a moi interesante Bookishness de Jessica Pressman, falan da saudade que sente a persoa lectora polo libro obxecto, o abrigadoiro que supoñan as pastas que se abren coas mans e nos abren un mundo que logo se pechan, ficando nós dentro libros que se poden coller en brazos e alumiñar. Bookishness, seica libresquidade en galego, é o sentimento que tenta reter a idea do libro, obxecto amado, como símbolo, forma artística, artefacto. Esa idea pode ser sentimental ou non. E é unha teima, un sentimento de nostalgia que coexiste coa cada vez maior digitalización da cultura. Contra aquela saudade ou morriña polas páxinas de papel pecháveis, podemos sinalar como o libro electrónico se abre, ten ligazóns fornecedoras dunha lectura mesta, segundo Apia. A lectura mesta, concepto de hai 30 anos, implica os paratextos de diversas modalidades para axudar a trasladar un texto dunha cultura a outra moi diferente. As axudas eran diversas, anotacións, glosas, notas informativas, mesmo fotografías ou ilustracións. Isto fai-nos pensar que é preciso
que as persoas non galegas contem co beneficio das notas, do linear, da contextualización histórica e lingüística que se fagan os paratextos que enriquecen a recepción por un público internacional. Os paratextos son necesarios. Se o sistema literario galego non é coñecido na outra banda do Iber, compre crearmos consciencia. Os audiobooks, varanda tecnolóxica número 2. Os audiobooks tamén teñen un mercado mundial enorme. En 2022 acadou máis de $1.000 milhões e proxecta-se que a cifra medrará un 26% cada ano até 2030. Co libro lido ou gravado estamos a falar xa que logo da multimodalidade, posto que o texto, as palabras nunha página de calquera material, papel ou non, xa vai remodelado ou traducido ao formato auditivo. Semellante á versión radiofónica de décadas atrás, o texto é representado oralmente. Sempre houve público para a literatura galega oral. Prova disso seguem sendo os versos de Rosalía, os contacontos, as regueifas. A multimodalidade, tamén chamada transmedia, é a norma para a comunicación humana hoxe en día. Outras varandas ou pontes. En Translation and Multimodality, vemos como os moitos cambios sociais, económicos e tecnolóxicos mudan o carácter da comunicación e están vencellados ao proceso de globalización. Se callar o efecto na teoría e práctica da tradución, agás no eido audiovisual, requiere máis estudos. Hai antecedentes a xa mencionada éfrase, a iconoloxía, os manuscritos. Xa topamos novos paratextos en línea para libros en papel, como o QR, que mellora a recepción, e a tradutoloxía vai ter que termar diso. Traducir xa non é só cousa de palabras. Así compre entendermos o desexo contemporáneo de reconfigurar o que realmente significa o acto de traducir, de pasar dun artefacto original a outro, ou seja, de traducirlo dun formato ou plataforma a outros. Na investigación científica, no eido académico, no ensino, onde o PowerPoint é a norma, a multimodalidade é case obrigatoria. Como non vai animar ao manexo das lecturas e lecer? O ver, ler, escoitar afastados os públicos do artefacto, quer dizer, libro original, é costume xa. Segundo a tradutoloxía, a tradución está en levar o sentido dun texto dunha lingua a outra e tamén crea unha apertura cara a diferentes maneiras de comunicar e interpretar o original. Non pode haber conversas sobre traducir e internacionalizar a literatura sen termos en conta a plataforma coa que se vai presentar esa literatura ao mundo. Sexa cal for a lingua original ou a lingua na que se exporta o texto, ou se pertence a unha literatura sen Estado, se é literatura nacional, periférica, as escollas os medios de comunicación para espalhar o que se produce, o sistema literario do galego son fundamentais. Precisa-se unha estrategia clara, multivalente, co compromiso coas persoas encargadas de levar adiante a ampla produción literaria da Galiza. Outro modo de traducir literatura é o libro de artista, porque representa unha nova visualización do libro obxecto. O libro de artista é axeitado para captar elementos fundamentais dun poema, poemario, novela, personaxe de conto. O libro de artista serve como espello do texto de lectura tradicional. Atrai as miradas e concentra as ideas con cores e formas.
Para muitas pessoas, as páginas, as cores e as figuras eram o nosso primeiro contato com os livros, mas o livro de artista é também para pessoas maduras. Pode convidar a sinestesia e a uma nova experiência estética. Também renova o original e faz-nos mirar com outros olhos. Pensemos com mais criatividade em como deixar pegada nos médios sociais, em como exportar as muitas vozes galegas que produzem e falam da literatura, em organizar estes momentos mediante um centro ou uma página web. Com a cultura que quer ser e merece ser internacional, sugere-se a utilidade de um think tank, um laboratório de ideias e sugestões para apoiar não os objetivos políticos, senão a tradução. Poderia ser uma mesa diretiva, entidade criada por uma instituição já existente, por que não? Seria uma estratégia para a administração ou para certas instituições? A complexidade da tradução, que é parte da internacionalização da literatura galega, sairia ganhando com uma diretiva e entidade que se achegasse ao tema da comunicação transmediatizada nos nossos dias. Já há exemplos. Entre eles está o projeto Neofalantes, do Grupo Novos Médios da Faculdade de Ciências da Comunicação da Universidade de Santiago de Compostela. O portal tem várias secções sobre o mundo neofalante, a atualidade da língua galega, pesquisas linguísticas, polêmicas em redes relacionadas com o galego, vídeos e opinião. Emprega as redes sociais como Instagram, TikTok, YouTube, Facebook e Twitter ou X. Vai-se trabalhar numa ferramenta tecnológica interativa a jeito de rede social entre a comunidade neofalante e, cito, favorecerá a criação de comunidades virtuais de todo o mundo que empreguem o galego. Neofalantes é uma ferramenta, um exemplo mais de internacionalização. Se o objetivo é fomentar o mercado, isso não nega a possibilidade de que o negócio das editoriais ou das livrarias esteja presente. Estará longe os anos de uma ditadura que exigia não latricar nessas línguas minoradas e ameaçava com mandá-las calar. Porém, as feridas cicatrizadas não são nem brancas nem sandadas. O único jeito de superá-las é criar achegas modernas como neofalantes, como Cultura Puntual. E por achegas modernas não se sugere mudar os textos originais, como faz no mundo anglo-saxão ultimamente, nem se vai condenar e borrar as pessoas devanceiras num manifesto que merecem um lugar no cenário. A cultura literária galega tem o valor de saber de quem vem sendo. Isso é parte do atrativo que tem. O teatro, exemplo da multimodalidade. No teatro, cumpria mencionar mais de uma coisa. Uma é o que tem o teatro em si de arte visual e verbal. Outra é o seu valor como instrumento pedagógico. Outra é o seu caráter comunitário. Outra é que há quem demonstra que temos diferentes estilos neolinguísticos que são de 4 tipos: visual, auditory, tactile, kinesthetic em inglês. Por lo que o teatro é uma ferramenta didática. Quem imagina o mundo sem as tragédias gregas, as obras do século de ouro, sem Ibsen, Afra Ben, George Sand, obras que conhecemos adoito em versão traduzida. Toda a cultura tem artes dramáticas e performáticas como a dança e o teatro. A arte plástica abrange tipos de informação relacionados com ou mais dos 5 sentidos, dos que a vista é só um. Se analiza a dança,
desde a tradicional e munherizada até a máis nova e trapeira, pode servir de fantástica embaixadora da cultura. Tamén pode servir o teatro. Hai unha pexa, porén. O teatro galego, e en galego, prácticamente carece de traducións, se non son ao castelán. Unha gran perda para a literatura. O proxecto Seara. As persoas que traducimos o galego ao inglés, hai poucos anos non atopábamos un camiño doado para chegar a un público no exterior, a un público non coñecedor da lingua e o seu contexto cultural. Esa dificultade está documentada e parte do problema está nas universidades, nos departamentos de linguas, que non recoñecen máis que un idioma para o Estado español. Na outra banda do Iber, fora das aulas de civilización española, entre aspas, o galego, como o catalán e o éuscaro, só merecía unha mención de paso. Felizmente, os lectorados de galego no exterior crearon un espazo para aprendermos cousas da lingua e a cultura. Os títulos literarios publicados en galego dende 1975 son tamén parte fundamental do cambio da meirande consciencia da produción literaria na Galiza. O ano pasado, o Consello da Cultura Galega tivo a ben escoitar unha proposta de crear unha plataforma en liña para textos literarios en inglés. Pensando nunha comunidade de lectores a nivel internacional, deuselle o nome de Proxecto Seara. Seara está en proceso de admitir, seguindo unha listaxe flexível, traducións de menos de 40 páxinas. Non quere competir con editoras do país, nin outras como Small Stations Press, que leva 15 anos publicando. O acceso vai ser de balde. Os nomes de autores e as obras abranguen dende Rosalía e o conto galego a Pimentel, Risco, Castelao, Pondal, Otero Pedrallo e contemporáneos como Claudio Rodríguez Fer, Emma Pedreira e outros. Os textos traducidos irán co original. Se se chega a ter grabacións, que sería o ideal, teremos un exemplo perfecto de traducción intersemiótica xunto coa multimodalidade que é a versión oral. Na canle de YouTube do Consello da Cultura poderían publicarse videopoemas ou videocontos con textos de moitos escritores e escritoras. Poderían organizarse obradoiros como con barqueira e remador, que ten lugar na illa de San Simón, coordinado por Yolanda Castaño. Xunto con YouTube, lóxicamente, están TikTok, Instagram, Bookstagram e outras vías de espallamento. Hai moitas posibilidades aínda sen explorar. Se se importan turistas, pode-se exportalos de volta para cada seu país con meirandes coñecementos os que actualmente teñen. Non é posible prever a recepción do Proxecto Seara, que no concepto está irmanado con neofalantes e cultura.gal, mas confiamos en que sexa positiva, igual que outros esforzos por levar a literatura galega ao escenario internacional, vai precisar que se saiba da súa existencia, que se coñeza, empezando nos países en moitos anglofalantes. Seara podería ser ferramenta de docencia nas aulas da secundaria e nas universidades. É cuestión de pensarmos ben as liñas de comunicación no estranxeiro, un pensar que é responsabilidade de moitas persoas, do Consello, das persoas que escriben e traducen, dos membros da Academia Universitaria, da crítica literaria, dos xornais, blogs e programas da televisión. Non nun esforzo de autoparabenización, senón como compromiso co proxecto xa pensado, o de internacionalizar a literatura e cultura galegas. Deixemos de pensar na traducción como proceso en abstracto. Pensemos nela como oportunidade de ver necesidade
e, como tal, na necessidade de empregá-la e de ter mar das pessoas que escrevem bem em galego, ter mar das pessoas que traduzem, ter mar da distribuição sistemática e inteligente das obras traduzidas e apoiar uma produção transnacional, internacional e multimodal em ambas as duas bandas do mar, ao que uma vez dixo Anne-Marie Morris, ia chorando a língua galega. Já não chora, senão que canta. Nós, galego-falantes dende o berce e neofalantes que somos de outras línguas maternas, também navegar. Não pensemos no jeito de espalhar a literatura galega no escenário internacional só pelos livros objeto, traduzidos ou não. Como diz Andrew Piper, desde os começos na antiguidade, sempre estivemos a sonhar mais além do objeto concreto chamado livro, da sua forma material. Os novos formatos não devem dar-nos medo nem parecer-nos inferiores. Pensemos no que a galeguidade pode contribuir ao bem-estar de outros públicos, no que estes podem aprender. Os teóricos e as teóricas da literatura mundial, da República das Letras e a gente especializada na tradutologia já nos mostraram que a Unesco acertou. É quase uma obriga participarmos no eixo literário globalizado. E remate mais ou menos, primeiro remate, pensemos nos chollos já feitos, nos sucos já abertos, como os arquivos que definitivamente deveriam medrar, nos blogs como o de Armando Requeixo, que pagaria a pena termos em inglês, ou em Poetas Inversos, projeto liderado por Yolanda Castanho, que também organiza residências literárias, nas que participam pessoas de muitos países e línguas. Pensemos em criar mais rutas literário-históricas para as que temos modelos, como foi indicado por Salvador García Bodaño no ano 2005, Compostela e as nossas letras ata o manifesto mais além. Pensemos em criar nas livrarias uma secção de literatura galega noutras línguas, em fazer uma história da literatura galega como a de Dolores Villavedra, de 1999, mas para leitores e leitoras noutras línguas, em mirar de traduzir certos ensaios fundacionais para a identidade e literatura galegas, como os que há para Rosalía de Castro. Se cadra, botar man do formato antologia e, de passo, traduzirmos umas das antologias importantes como Entre Donas ou Fisterra, relato curto em Galícia. Um centro para coordenar tanta atividade ao redor do livro? Como seria? Formaria parte de um governo, de uma academia ou universidade, de um conselho? Seria melhor criarmos um instituto para a internacionalização da literatura galega? Há muitas possibilidades para pensarmos as contribuições da literatura feita em galego. Num verso de Emily Dickinson, contemporânea de Rosalía e tão lida no seu país como escritora de padrão, "The brain is deeper than the sea", o pensar é mais profundo que o mar. Interpreto aqui o verso como afirmação da capacidade das ideias de navegar longe e fundamente entre cultura e cultura. Também dixo a poeta de Amherst, "There is no frigate like a book", não há fragata como um livro. O livro na vida de Emily e Rosalía era um objeto com páginas de papel que se colhia nas mãos. Ninguém está a falar de suprimir o famoso livro objeto fetiche figa, senão de abrir-nos às também famosas possibilidades das novas tecnologias. Toca-nos dar-lhe um voo mais amplo ao termo livro, não ter vergonha do nosso apego a um artefacto que não queremos que morra nunca, mas também precisamos reconhecer o potencial das páginas com seus fios de celulosa,
determinar do que sempre foram para navegar ou ir a outros mares mais. Mentres amemos ler literatura, teremos que aproveitar o acesso que nos dá a ela a tecnologia. Mentres lembremos, com ou sem saudade, o que realmente significa a palavra livro ou book, mais imos agradecer os pulos institucionais, pessoais, editoriais, criativos e económicos da comunidade galego e neofalante e da literatura nacional, traduzida, exportada. São pulos que nos permitem manifestar o nosso amor pelas páginas em qualquer formato que ela tem, porque de casa não respirar, co peso dun status periférico, o campo literário galego já vai imparável cara à internacionalização e irá mais além ainda. Agora vou cambiar um pouco, vou fazer um pouco de leitura poética. A leitura poética cujo objetivo nesta ocasião é que escoitedes a literatura galega em outra língua, que saibades o bem que soa e que exportá-la podemos fazê-lo dentro da própria Galiza, nas livrarias que já din que muitos visitantes têm interesse em conhecer a literatura literária, mesmo sem falar em galego. No canto do inglês poderiam fazer-se edições em diversas línguas, como se faz com as guias turísticas, por exemplo. Podemos ver estes livros, entre aspas, como postais elegantes e mais originais. Por que não? Espero que as pessoas, o público, tenhades paciência com o inglês, tendo à mão os textos originais em galego. O objetivo é, sobretudo, escoitar a vossa literatura como a escoitariam pessoas anglofalantes. E agora, a leitura poética, não sei, teredes o livro, não? Então, eu vou, porque posso, ler em inglês. E vos podedes escoitar em inglês e ler em galego, enfim. Começaremos com Eduardo Pondal. The Pines. What do the murmuring pines say there by the greening coast in the transparent gleaming of the placid moonlight? What do the lofty crests of dark serrate needles say, speaking with their cadence in monotonous whispers? Girded by your greenery and by your gentle stars, O you land of verdant hill forts and a courageous earth, you must never forget the hard anger of insults awakened from your slumber, O hearth of Breogan. The good and the generous, they understand our words, and they listen entranced to our cavernous sound, because only the ignorant, the cruel ones and the rude, the imbecile and the foolish don't understand us. They don't. The time has finally come for the bards of all ages, for your doubt and uncertainty will soon come to an end, because everywhere our great voice is shouting the proclamation of redemption for the good nation of Breogan. O himno en inglés. E os livros que estão aqui são livros de artista que não se ven bem, depois se alguém quer ver, pero poner nas livrarias livro de artista dos Pinos. É a ideia. Bem, Rosalía de Castro. A justiça pola mão, justice by my own hand. Those who were thought to be honorable in this town stole from me all the purity I had. They spread manure then on my best gown. They tore up my old clothes, threw them on the ground. They left nary a stone standing where I called home. With no hearth, no coat, I lived in sheds in the cold. I slept beside the hares in the fields, not my own. My children, my angels, the ones I loved so, they died
They died, their hunger a great hole. I was left with no honor, my life a wilted rose. They made me a bed of brambles and thorns, and meanwhile those foxes with their evil blood slept peacefully in their beds of roses. Save me, O judges, I roared, I cannot go on. They laughed at me, by justice I'd been sold. Dear God, help me, I roared all the more, but he was so high up, dear God didn't know. Then, like a she-wolf who's ill or wounded, with a leap I grabbed the scythe, fury made me bold. I circled around slowly, even the grass didn't know. And the moon hid, and the beast was snoring with his friends in a bed of comfort. I looked at them calmly, hands thrust forward, and with a single blow, just one, their lives were my own. And then happy, I sat down by their corpses, calm and waiting for the day to be born. And then justice was bestowed, I upon them, and the law on the hand that drove it home. Emmanuel Antonio. Os cómodos no barandal, elbows resting on the railing. Today, at dawn, we found an island that had been lost in the cage of the sea. We will assemble the cage again. The sun is coming out, improvised and disoriented. We have so many stars now, and so many submissive moons that don't fit in the ship nor in the night. We'll gather birds with no geography so we can play with the span of their embracing wings, and the farewells from the clouds, silent and irreparable, and will create a net of wakes to recover the wistfulness with a voyage they made through the oceans of our hearts. The open sea is an island of water surrounded everywhere by sky. I will skip the second one of Manuel Antonio and go to Luz Pozo Garza. There is a voice, hay una voz. There is a voice in the time of Galicia. There's a voice without words that we all hear in the silence, remembering names so the corn will grow. It's called death or pain, a vow of anguish, loneliness, thought made of stone. It's called shout and fountain and abandonment. It's called oblivion. It's called desire or life and liberty or company of loved ones. It's called dream or death, hearth, nostalgia. It's called rain that brightens the fruit. There's a word. It's called Rosalia. 7 letters of mourning, longing for a wounded tongue, hope for a world that still cries out for freedom. There's a word, hers, blessed. Neste libro está. Joana Torres, Rosalia, vou saltar o poema a Rosalia, que é dos meus favoritos, e passar a Penélope. Penélope, the oracle declares, alongside the sunset, the sea of the dead, uncertain final light, you can't be afraid. Girls wave laurel branches, the grape cluster selects mauve. You should harvest those nations. Let the wind die down and drink the wine. Mermaids without voices attack the sail. There's a fringe of sea foam on the rocks. Thus spoke Penelope. Magic exists and can belong to us all. Why so many threads and so many stories? Me sail too. José Luis Méndez Ferrín, en Compostela pode un homem. In Compostela, a man can choose an oboe and the softest color for poetic justice, sink into the patches of quicksand, beat battered heart, tender species of curving plants and the back of the neck or a game piece between his fingers. Liquid stone can lift you above it like a warrior, is proclaimed king of seaweed and old oak groves. In Compostela, a harsh wind can make peasant Europe's heart shudder, the one inside us all, but we say nothing. In Compostela, Polonaise play.
In this nation under many full moons, beside dead watery eyes and a Baroque bronze, erects birds from hard marble, and the pennyworts howl and howl from the walls of San Martino Pinario. In Compostela, just saying, groups of dead comrades eat disobedient broth of learned memory. I vote for you, Rosalia, Pondal, Faraldo, of heads held high. In Compostela, all this we're losing is born in others, and this is the great miracle, a brief flame, a candle, of this nation's consciousness preserved in small hearts, burning with gentle, undying fire. In Compostela, they burned the seed called Juan Jesus Gonzalez, door to a sumptuous proletariat future, moving toward us, shouting, and I shiver just thinking about it and loving. In Compostela, there are many of us now defeated forever. Marica Campo, I'm going to read part of this. Combat. This thread is so fragile, silky softness on my fingers. Skill begs the hand that blindly weaves, as if it were iron to make a grating, to shut off the cave where the wolf struggles to escape, baring its mouth of steel. There's always an open mouth somewhere, sharp fangs that work to snip the thread. Too strong, that wolf. My fingers work to no avail. The poem, this structure, its grating, another less visible hand that weaves here. Skipping down. Because the iron is everlasting, even though the wolf's fur dampens the day and undoes fear thread by thread, like a Penelope weaving, unraveling mouth on one end, remaking fingers on the other. It will be as fatal as shivering fingers, like a rising vine on the iron gate, an opening yowl, swelling in the mouth, growing heart, wolf's breast, a galactic fabric that someone is weaving, threads moving in the intangible hand. Then the thread, a glow of fingertips, weaves words. The grating rises up boldly. There is no more wolf. The sea spills from the mouth. Alberto Avendaño from O que Falsas Vegas, un anaco, primeira página. What you do blindly splits time in two. You press on both halves and come to terms with the two invisible faces you had once hated and never wanted to see again, never facing them again. And you cried blindly, silent tears, soft sobbing, twisted hiccups, tearing you to pieces inside. You never want to face what you hated again. What you do blindly lets you relive your unscarred childhood, dead yet alive, yet still alive, like in a soap opera, like at a family meal with cupcake kisses and fear. What you do blindly makes truth watch you from the cave, among the shadows, studying the silence. A sigh reveals a word committing suicide, a line falls silent. You get up from the chair, walk away from the desk, and take notes in the air, writing to Chantal and sketching Freixanes. Your back falters and the couch catches you. Emma Pedreira, A Cidade Sem Pel. De novo, unha parte, nada mais. The city without skin, 1. We decided that our ritual would take place here, and like this, drawn by the indestructible nature of shadow and stones, and because here we mean nothing to anyone. The only thing, the names chiseled by one no longer here. Everything here would be an act of sacrifice. Our cold bodies, a tall glass of skin, created beneath a silvered moon. 2 young mouths turned into a pool to quiet the city's dark torrent. Thrusting toll of bell, strike 13 for me, and open your talons to the evening. But first, you must catch me. 2. From Belvis to San Pedro, skipping over stones, I set out soft, mossy poems, pushing my fingers between the cracks of every step of stone.
like my finger between your chest and armpit tries to turn on your light, the one that doesn't shine yet burns. Like the quick, rough brush of flint over schist lights a tiny flame. Come find me. 3. Drifting along Agalia Street, you sense the perfume of centuries. It mingled with the remains, and despite not stopping beside the walls, you could taste me, like the scent that impregnates old things. If you run your hands blindly over the painted surface of Saint Salome, you can distinguish what has burned from what is burning, and light a torch with what flew from my skirt as I whirled. I am no longer there. You can tell by the cold and the chaste silence where your poem pours thunder, and one by one I walk over the white slabs of the dead souls of Bonneval. Feel feet hopping on every 3 slabs to forge a path, in case you don't know that of the 12 gates to the old city, you'll never leave by mine if you enter. Para rematar, Luisa Villalta, como no, y son poemas breves y pienso que ella merece atención. The spoken word isn't enough to close the book of memory. In the end, something always goes unnoticed, as if read on a page that is sealed. A word isn't a written thing. It's dreamed inside the dream of sound, colorless among the colors of meaning, an accessory like indispensable absence and nothingness, looking for that face that is cut out of the space created between verse and verse. I ascended the stairs to a door, to a room where immense echoes of the word, which is dead, are vibrating in the orphan light where they will float and flitter. Be only being, be body, simple and infinite unit that outlines the density of emptiness. Feel only the life that fuses silence with silence, offering its heartbeat to infinity. I will skip the next one. We'll saltar un. The page that will never be written is before me, spreading out like the endless dawn of memory. In the empty word, an echo is tucked in. O poema final, que es un poema relacionado con Manuel Antonio, ¿no? Y ficaremos sós, and we will be alone, see in silence. When night comes to remove my blindfold with a promised and slow-moving love, from these eyes that saw so much nothing, the leaves that fell at my feet will be crushed, and absence will complete its oracle when night is background, when the sea itself is night, and silence pronounces the final word. And, para rematar, todos estos libros llevan, cada libro tem un autor, tem poema ou poemas, un poema ou mais de cada poeta, e eu proponho que se façam estes livros de artista, diferentes tamaños, diferentes aspectos, y que se vendan, que se pongan a venda nas livrarias para que os turistas se leven literatura y no únicamente bonequinhos de gaiteiros y de cosas así, que se leven souvenirs de valor, que sería a literatura. Mais nada. Muitas graças. Moitas gracias, Catherine Mars, por o teu discurso. E agora ten a palabra
académica numeraria dona Rosario Álvarez Blanco para que conteste o mesmo en nome da corporación. Boas tardes, señor presidente, señoras e señores académicos, querida Kathleen, miñas donas, meus señores. Créanme que para min é unha grande honra poder tomar a palabra neste acto solemne de acollida a Kathleen Mas na Real Academia Galega, unha encarga que agradezo a Executiva e ao seu plenario pola distinción que me fan e pola confianza depositada en min. Na miña primeira viaxe a Bos Aires, en conversas con grupos de mozos e mozas moi activos que se congregaban alrededor da Universidade e dos movimentos culturais galegos da gran capital, sorprendeume que todos se presentaban aludindo antes ou despois aos cuarteiróns de sangue europeo que corrían polas súas veas, para concluir en cantos deles correspondían á danza galega. Estando nesas lerias, entre bifes de chorizo e xerras de estrella de Galicia, por suposto, unha delas, daquelas mociñas, esgotara os seus cuarteiróns entre húngaros, austríacos e non lembro que outra nacionalidade do leste europeo. Pero debeu notar na miña ollada que me faltaba un cuarteirón fundamental, porque sorriu e díxome: eu teño máis mérito porque vos escollín. Si, hai persoas maravillosas, de calidades humanas e talentos extraordinarios, que son galegas por elección. Kathleen Mas é unha delas. É unha de nós, plenamente e con todo o merecemento, porque hai xa unhas cantas décadas, casi medio século, unha novísima Kathleen decidiu unir a súa vida e a súa causa ás nosas, elixiu ser parte de nosoutros. Gracias, Kathleen Nora Mas, investigadora, ensaísta, crítica, traductora, narradora, poeta e, sobre todas estas facianas, mestra. Ao considerar os datos biográficos de Kathleen Mas para elaborar esta breve resposta e laudatio, ia medrando en min a sensación de que todas as pezas se ian encaixando para conformar unha personalidade que se nega a unha identidade única e monolítica, pois basea a súa singularidade e excelencia precisamente no contrario, na apertura á pluralidade, da vantaxe de ser ponte e nexo de unión, no privilexio de sumar capas identitarias que se potencian entre sí na pertenza inclusiva a tradicións culturais diferentes. Kathleen Mas veu ao mundo no estado de Nova York, non na gran cidade situada no extremo meridional deste única saída cara ao mar, senón no límite noroccidental, ao pé do lago Ontario, fronteira líquida con Canadá. Aínda que oficialmente naceu en Rochester, o seu primeiro lugar no mundo é Palmira, unha pequena vila nunha contorna rural da que sei que o seu pai dicía vida, 3.000 persoas máis 2.000 vacas. Un enclave certamente singular tamén na historia social e cultural universal, pois a aldea fundada nos derradeiros anos do século XVIII tivo unha intensa e diversificada actividade religiosa na primeira parte do século XIX, entre a que destaca preto de 1830 o abrollar do movemento dos santos dos últimos días, os mormóns, que localiza en Palmira os lugares máis significativos dos seus antecedentes e primeira historia. Din os reclamos turísticos de Palmira que é a única cidade dos Estados Unidos cunha igrexa en cada unha das 4 esquinas da intersección principal. Desde logo, da importancia da religión como factor de categorización e compartimentación social na vila da súa infancia, dá conta, a modo de exemplo significativo para os nosos estándares culturais, que a meniña, a partir dun certo momento, tivo que asistir ao colexio da veciña localidade de Macedón, nos diríamos Macedonia, xa que, ao non ser ela católica, non podía cursar estudos na escola primaria de Palmira desta igrexa. Preto dali, da aldea de Hydesville, en 1848, 3 irmáns dunha familia protestante de granxeiros, había pouco instalados no lugar, botaron a rolar as posibilidades de establecer comunicación cos espíritos e deron inicio a unha corrente espiritista que, a pesar de ser moi cuestionada xa na altura, contribuiu a aumentar a presenza das mulleres da escena pública. máis importante, e creo que exhibido con maior orgullo patrio pola nosa académica de honra,
e que ali ao pé, en Seneca Falls, tamén en 1848, e partindo de círculos protestantes, tivo lugar a primeira convención sobre os dereitos das mulleres nos Estados Unidos, da que saiu a Declaración de Seneca Falls ou Declaración de Sentimentos e Resolucións, considerado o texto fundacional do feminismo como movimento social, pois tanto exixe dereitos civis, sociais, políticos e religiosos para as mulleres, como aboga por principios tendentes a modificar os costumes e a moral. Este é o humus en que medrou Kathleen Marsh e desde onde comeza a abrazar en ondas concéntricas o mundo. Palmira, Macedon, Rochester, Búfalo, Galicia. Logo virían contratos docentes en Missouri, Santiago de Compostela, Ohio, Maine, e viría tamén en servicio aberto á comunidade a súa presenza ano a ano en Honduras, e tamén convites académicos e participacións en foros científicos e de creación como experta nunha rede de lugares espallados polo mundo. Doutorouse en 1979 pola Universidade do Estado de Nova York, campus de Búfalo, cunha tese sobre o prosista peruano José María Arguedas e novamente no ano 2002 pola Universidade de Maine na especialidade de creación literaria coa novela postmoderna She Was de Maramá, hoxe é catedrática emérita da Universidade de Maine. A súa é unha vida marcada por un grande amor polos libros, ben se ve, e polas ansias de saber inoculados desde a primeira infancia, primeiro grazas á lectura das mulleres da familia, a nai, a avoa, logo por unha disposición propia a devorar libros, a voar en liberdade nas ás do coñecemento. Daí parte a querenza pola cultura e linguas clásicas, só en parte frustrada cando na súa universidade decidiron suprimir a especialidade, pois Kathleen, incapaz de renderse, cambiou o latín por unha das linguas herdeiras, o español. E aquí comeza a nosa boa fortuna, pois esta orientación encamiñou-na aos estudos latinoamericanos e ao encontro tanto co portugués como con literaturas producidas en contextos sociais e culturais non monolingües nin exentos de tensións identitarias, ademais de despertar o seu interese pola sociolingüística, as actitudes lingüísticas e as prácticas bilingües. E, sobre todo, trouxo a Galicia como estudante de mestrado para descubrir un país ben diferente da España coñecida e imaginada nas aulas universitarias. O seu percurso vital está marcado tamén por unha conxunción de intereses combinados, por unha ollada que quere ser plural, que se exixe desde perspectivas diferentes e integradoras, consciente do poliedro. Reparen só no título da súa primeira tese de doutoramento nos marcos dos estudos latinoamericanos, como xa dixen, centrada nun dos máis importantes autores peruanos. Traduzo: A cosmovisión de José María Arguedas, unha aproximación literaria, lingüística e cultural. Lingua, literatura e cultura. Facetas indisociables, olladas complementarias, achegas necesarias para comprendelas na súa complexidade e obxecto de estudo. Dentro do mosaico da creación latinoamericana de expresión española, apenas hai unha literatura nacional que non merecese a súa atención, na que non encontrase un autor ou unha autora a que chegar a súa ollada crítica, unha obra que non merecese ser dada a coñecer a outros públicos distantes no espazo ou máis pendentes de outros sistemas literarios. Permítame unha viaxe panorámica sobrevoando o mapa mundi. En España, Gerardo Diego, que motivou a súa primeira visita de estudos no curso 77-78, Calderón, Antonio Machado, José Bergamín. En México, Amado Nervo, Alfonso Reyes. En Cuba, Miguel Barnet. En Nicaragua, Gioconda Belli. En Colombia, García Márquez. En Ecuador, Jorge Icaza, Gustavo Alfredo Jácome. En Perú, José María Arguedas, xa mencionado. En Chile, Aníbal Quijada Cerdá. En Paraguai, Augusto Roa Bastos. En Uruguai, Cristina Peri Rossi, Horacio Quiroga, Juana de Ibarburu. Na Argentina, Jorge Luis Borges. Esta ollada atenta, desvelando tesouros literarios para outros públicos, non se detén aí. Saben vostedes que as pontes facilitan o tránsito nas dúas direccións.
Por iso, merecen especial atención os autores e autoras en lingua inglesa que ela chegou ao sistema literario galego, unhas veces contemporáneos, como o irlandés Percy Hutchinson, en colaboración con Lis Martul, e outras traídas á modernidade do século XIX, como as estadounidenses Susanna Cummins e Harry Beecher Stowe. Esta creadora da coñecidísima novela Cabaña do tío Tom, da que nin sempre se lembra a autoría feminina. Nesta liña, quixera determe no achegamento ao noso sistema da poeta estadounidense Nina Nelson, porque trae ata nós a voz dunha nativa americana que se alza sobre as voces dos indígenas que, comiñas, están afogadas polo inglés, agonizan na reserva, pecho comiñas, palabras de Kathleen Oliver. E tamén da poeta e ensaísta irlandesa Elaine Higginbotham, presentada baixo o prisma dobre da identidade nacional e de xénero que a nosa próxima compañera de corporación tanto estudou e salientou no sistema literario galego. Visitou Galicia por primeira vez no ano 1975 durante o seu mestrado de español e había volver xa como estudante de doutoramento en 1978 e logo con moita máis frecuencia anual e non sempre por estritas motivacións de estudo e investigación. Aínda que estará na mente de todos, creo que é preciso deterse na conxuntura histórica en que se produciron os primeiros contactos, os primeiros encontros de Kathleen coa sociedade galega, dona dunha lingua e cultura propias. Chegou onda nós en tempos de resistencia e contestación, cando aínda vivíamos baixo unha ditadura. De feito, naquele histórico ano 1975, entre dúas curtas visitas no verán e no inverno, tivo ocasión de ser testemunha de que xa se produciran mudanzas fundamentais. E, sobre todo, volveu onda nós cando xa comezábamos a recuperar os nosos dereitos políticos, culturais e lingüísticos e soñábamos con que o progresivo autogoberno nos faría donos dos nosos destinos e nos permitiría albiscar un futuro no que se cumprisen todas as antigas arelas. Describe a continuación a través da ollada limpa da moza Kathleen chegada da outra banda do mar, como lembra no seu discurso, ela di: o remate da década dos 70 era un intre de mudanzas, de comezos, de singraduras descoñecidas para a literatura galega. As persoas non galegas sentíamos que algo pasaba alrededor de nós. As persoas que viñeramos de fora atopábamos no medio e medio dun estoural cultural público que arelaba vieiros, saídas e máis que nada desexaba sentir confianza nun porvir coa súa capacidade expresiva ceibada da censura. O primeiro autor galego que encontrou a Kathleen March foi Manuel Antonio. E digo ben, non se me despista nen a gramática nen a fonética. Foi o rianxeiro que se cruzou na vida da moza vinda da fronteira canadense do estado de Nova York a través do primeiro volume da obra completa editada e prologada por García Sebel, deixado como por acaso a hora do almozo. E con el fixeron as vanguardas e unha literatura que procuraba a innovación en conexión internacional se renunciara á identidade e as raíces propias. A ele estaría dedicado tamén o seu primeiro artigo sobre literatura galega, publicado significativamente na revista Grial, e tamén a súa primeira incursión na traducción do galego e inglés, que aínda agarda o intre para ir á luz. Logo viría unha ampla nómina de autores e autoras galegos nun arco temporal que vai desde o rexurdimento á estrita contemporaneidade. Sen ánimo de ser exhaustiva e citando sen orden cronolóxica, mas en longa ringleira abraiante, foron obxecto da súa análise, reflexión, crítica, recensión, presentación ou outras formas de divulgación Ángeles Tobío, Ángeles Penas, Antón Risco, Carmen Blanco, Carmen Pitorrouco, Castelao, Claudio Rodríguez Fer, Dora Vázquez, Filomena Dato, Francisca Herrera, Elena Villar, Genaro Mariñas del Valle, Lorenzo Varela, Luis Seoane, Luz Pozo, Margarita Ledo, María do Carmo Krukenberg, María Mariño, María Xosé Queizán, Marica Campo, Pilar Pallarés, Pura Vázquez, Ramiro Fonte, Ramón Martínez López, Ramón Otero Pedrallo, Ricardo Carballo Calero, Silvio Santiago, Úrsula Heinz, Xan González Millán, Xoana Torres e seguen os suspensivos. E, por suposto, Rosalía.
Dentro da extensa obra de crítica e ensaio literarios, voume deter un intre en Rosalía de Castro, porque Kathleen Marx, coa súa ollada experta, non sometida ao peso constringente da tradición, ensinounos a ler a Rosalía dun xeito diferente. A primeira chega produciuse con ocasión do congreso que ela mencionou hai un momento, Rosalía de Castro e o seu tempo, organizado pola Universidade de Santiago de Compostela e o Consello da Cultura Galega en 1985, que había cambiado o panorama dos estudos rosalianos de maneira radical, tanto polos avances producidos como pola diversidade de temas explorados e a inflexión producida en varias liñas de achega. Entre os impactos positivos dese encontro científico hai que contar logo tamén coa incorporación de Kathleen Marx á nómina de recoñecidos e recoñecidas rosalianistas. No seu discurso acaba de salientar a importancia que este encontro científico tivo tamén desde a súa experiencia e perspectiva para a internacionalización de Rosalía e a súa obra, que pasou a ser contemplada e requentada con visións diferentes deitadas desde fora, desde outras tradicións críticas e outros sistemas culturais. Foron moitos os aspectos que a interesaron e sobre os que nos devolveu unha ollada que a tradición posterior sempre tivo en conta. Rosalía como referencia ideolóxico-literaria dentro da literatura galega, sobre todo a literatura de mulleres, a imaxe rompedora da autora e singularidade do seu pensamento no contexto social e cultural do século XIX no mundo occidental, a nova visión desde a recepción e desde a crítica actuais, a análise da obra desde unha perspectiva traductolóxica, a reivindicación da Rosalía prosista, a imaxe pública da muller escritora en cotexo con outras literatas coetáneas na esfera internacional e, sobre todo, o pensamento feminista que alenta en todo o seu legado. A partir daquele encontro de 1985 sucederonse as súas achegas rosalianas en todo tipo de formatos, espallando coñecemento nos diversos ámbitos xeográficos a que tiña acceso, sen por iso desprazar outras varias inquedanzas. Participación en congresos, impartición de cursos universitarios, conferencias pronunciadas en ámbitos académicos, enciclopedias, recensións, artigos, capítulos en obras colectivas, libros de artista, monografías, recitais, traducións, etc. Pero tamén Rosalía ia insuflar o seu alento benéfico sobre a autora experta que hoxe recibimos da nosa corporación. Segundo ela mesma ten dito, foi La hija del mar, a obra que a incentivou para mergullarse na intersección entre literatura, identidade nacional e perspectiva feminista en Galicia. Ou, como lembra no seu discurso, foi Rosalía, co seu compromiso feminista, quen me decidiu o futuro. O encontro coa arte engada da traducción foi temperán, con certeza moi anterior á toma de consciencia desa inclinación e ao agromar do desexo de cultivar esas habilidades e, por suposto, a entrega apaixonada a este labor mestizo de técnica e creación. Está presente xa desde a infancia no amor polos libros, polas ventás que abren a outros mundos e culturas diferentes, pola lingua e as linguas, polos tesouros e matices que agochan as palabras propias ou alleas. Está na vontade de estudar as linguas clásicas e no desexo de poder comprender e falar idiomas diferentes do seu. Está na vocación de Kathleen de ser ponte entre dous universos culturais, da xenerosidade e valentía de ofrecerse como a mediadora que reformula o texto e as ideas que contén nun medio lingüístico diferente e que ofrece aos membros de outras comunidades culturais a recreación dunha obra allea matizada pola súa experiencia como lectora. Está tamén na súa convicción de que Galicia precisa ter literatura propia traducida para poderse situar no espazo literario universal e nas recomendacións deixadas hoxe aquí para abrirnos vía cara a esa internacionalización. Xa foi dito que a súa primeira aventura tradutora foi da man de Manuel Antonio, aínda inédita, como a outras incursións moito máis recentes da nosa académica que, aínda que non o pareza polo inxente labor xa publicado, elabora os seus textos a lume lento, a lume moi lento. Mais sería o remate da década dos 80 cando iniciou un intenso labor que foi medrando en densidade e diversidade conforme ia pasando o tempo, destinado tanto a verter ao inglés textos de autoras e autores galegos de nación ou adopción, tanto ten, para dar a coñecer a realidade da literatura galega pasada e presente, como a reflexionar sobre os problemas da traducción e analizar as entrañas da creación orixinal grazas a esa ollada experta e íntima.
De principio recorreu o formato da antoloxía e velaía fundamental Así vai o conto do ano 91, que reúne narracións curtas de 19 autores e autoras que percorren todo o século XX. Xa nesas datas, inicio dos 90, a propósito da traducción de Rosalía de Castro, mostraba o seu interese pola reflexión teórica tradutolóxica suscitada polos retos de índole lingüística e cultural que comporta o oficio. Unha preocupación que nunca abandonou e que ten dado lugar a diferentes achegas relevantes para o avance do coñecemento e esclarecedoras da súa posición como mediadora entre culturas. Citarei só tres, a modo de exemplos tanto polo contido como polo contexto. A política da traducción, no cuarto congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos de Oxford do ano 94, Compromiso e ética da traducción no Boletín Galego de Literatura do 95, onde apelaba ao público lector galego chamando a reflexión sobre o que significaba para Galicia traducir a lingua galega estando esta en vías de normalización e normativización, e en data máis próxima, dando nós, non ela, un salto no tempo, o relatorio Traducir, Digitalizar, Espallar a Literatura Galega no recente 13º Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos en Varsovia o ano pasado, como resposta ao lema do panel A traducción, unha ferramenta para a internacionalización. Un labor de reflexión teórica que se acompasa coa traducción de poemas, contos e novelas de autores e autoras moi diversos, dados a coñecer en lingua inglesa por Kathleen Marx en diferentes foros e soportes, porque ela é esa man xenerosa que se ofrece para presentar as obras galegas diante dun público anglosaxón e máis concretamente estadounidense, desinteresado por principio na creación literaria nunha lingua estranxeira non hexemónica dun país que descoñece e malamente pode situar no mapa. Un problema non menor do que xa nos advertiu naquela intervención de Oxford a que me refería hai un momento. Para que se aprecie a amplitude de nomes, épocas e registros fora de antoloxías como a mencionada antes, citarei a Rosalía de Castro, Ramón Otero Pedrallo, María Mariño, Álvaro Cunqueiro, Carlos Casares, Claudio Rodríguez Fer, Pilar Pallarés, Carmen Blanco, Anxo Angueira, Marica Campos, Susana Sánchez Arins, Miguel Anxo Fernández e Emma Pedreira. Ademais, compre salientar que Kathleen tamén traduce para o inglés a prosa rosaliana escrita en castelán, tan importante para coñecer a personalidade e o pensamento da autora. E ségueme orgullada na traducción, constame de primeira man, porque Kathleen Mas é a inspiradora e coordinadora científica do proxecto SEARA, Plataforma Bilingüe para a Literatura Galega, que o Consello da Cultura Galega comezará a ofrecer en aberto a través de internet a semana próxima, nas vésperas do Día Internacional da Traducción. Ela acaba de referirse a él no seu discurso e eu non me vou estender nas súas características, pero sí creo que compre salientar que se SEARA é posible e grazas a esa capacidade súa de pensar en positivo sobre o que compre ao ben público, de ollar o futuro con confianza en nós mesmos e das nosas capacidades, de tecer redes e vontades e compromisos, de ser guía intelectual e mestra de traductores e traductoras. Non rematan aquí os beneficios dese encontro coa traducción. Volvo lembrar a obviedade de que pelas pontes se circulan nas dúas direccións. E como xa foi indicado máis atrás, Kathleen contribuiu tamén ao noso panorama cultural e quen sabe en que medida o canon literario, achegando mediante versións propias na lingua que comparte connosco textos de pensamento, opinión, creación e crítica producidos noutros sistemas e noutras linguas. A laboriosidade permanente de Kathleen atopa un bo complemento na súa capacidade para tecer redes, para imaginar proxectos altruístas e participativos, para adherirse ela mesma sen reservas ao traballo colectivo, sempre sumando, sempre potenciando, incluso tomando a posición de proa cando a outros lles falta a iniciativa. Así xuriu nos primeiros anos 80 na costa leste dos Estados Unidos a que hoxe chamamos Asociación Internacional de Estudos Galegos e que xa vai celebrar o seu 14º Congreso en abril do ano 24.
O primeiro celebrouse no ano 85, foi lembrado esta mañá, na Universidade de Maine, convocado e presidido por Kathleen Mash, ao pouco de chegar a esa universidade como profesora de español. Acababan de crear a Asociación de Estudios Galegos un comité integrado a instancias súas por Ramón Piñeiro, Pilar Vázquez Cuesta, Emilio González López e Lois Tobío, presidido por ela. No ano 1994, o Congreso trasládase por primeira vez a Europa, a Universidade de Oxford, e comeza a andaina para os diversos países que habitamos os galicianistas. A asociación, aquela creación de Kathleen Mash de hai case 4 décadas, é aventada os estudos galegos en todo o mundo por onde miramos e somos mirados. No ano 2012, a súa creación foille concedido o Premio Cultura Galega á Promoción Cultural de Galicia. 3 anos despois sería ela mesma a distinguida co Premio Cultura Galega de Proxección Exterior do ano 2015 polo intenso e excelente traballo desenvolvido a prol da lingua e cultura galegas dentro e fora das nosas fronteiras. Ao longo da miña intervención, abusei da súa cortesía con extensas listaxes de nomes para facer ver a cantidade e diversidade de autores e autoras que aquí e acolá mereceron a súa atención, sexa pola vía de estudo e divulgación e sexa pola vía da traducción. Permitía a SEMADE que, pese a non exhaustividade, vostedes puidesen percibir a falta absoluta de parcialidades non confesables e, desde logo, ningunha actitude de exclusión por causa de xénero. Ora ben, iso non obsta para podermos afirmar sen reservas que toda a súa obra, durante casi medio século, está firmemente marcada polo seu feminismo e pola súa sororidade. É recorrente do seu currículum a temática da presenza feminina e, sobre todo, da autoría feminina na literatura galega. Valla como mostra a súa primeira antoloxía poética, Festa da Palabra, unha antoloxía de poetas galegas contemporáneas, onde reuniu no ano 89, onde reuniu 18 novísimas poetas emerxentes con outras 16 poetas de diferentes xeracións recoñecidas xa na altura a pesar da mocidade de algunhas delas. Por iso, no ano 2016, foi a figura homenaxeada no ciclo anual de pioneiras e andainas do Consello da Cultura Galega baixo o lema Kathleen Mash ler como feminista. Non só Galicia a homenaxea e recoñece os seus méritos. Son varias as distincións recibidas en América desde os ámbitos académicos en que prestou os seus servizos. Co inicio do milenio, despois de varias décadas de docencia universitaria, comezou a desenvolver un programa de estudos que combina a aprendizaxe dos seus estudantes cun servizo de voluntariado e que de 2003 a 2010 os levou a Santa Rosa de Copán, Honduras, onde estableceu un forte vínculo afectivo e de recoñecemento público debido á participación en proxectos sociais, culturais e pedagóxicos, entre os que salienta o apoio á biblioteca e o acceso á cultura externa. Como digo, o seu etc. redes. Non podo citar todos os proxectos colaborativos a varias mans nos que Kathleen Mash prestou as súas para a defensa, ilustración e promoción da cultura galega. Unhas veces en obras colectivas, como a Enciclopedia de Escritoras Peninsulares, onde inclúe a Rosalía de Castro. Outras para colaborar coa gran Enciclopedia Gallega coa redacción dun bon monllo de entradas biobibliográficas de autores e autoras, ou para intervir moi activamente con creación e con traducción na revista Festa da Palabra Silenciada, que tanto contribuiu ao pensamento, investigación e crítica feministas dende Galicia para o mundo. Noutros casos, foi requirida para formar parte de comités de redacción ou científicos que impulsan proxectos editoriais periódicos, como Unión Libre, Cadernos de Vida e Culturas, no 96, o Anuario de Estudos Literarios Galegos, no ano 2003, ou Moenia, Revista Lucense de Lingüística e Literatura, no 2007. Noutros prestouse a participar en plataformas e asociacións das que é bo exponente a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, que se veu unir o vínculo permanente que desde o inicio ten coa xa citada Asociación Internacional de Estudios Galegos e a colaboración aberta con outras como a Asociación Sociopedagóxica Galega, a Asociación de Licenciados e Doutores Españoles nos Estados Unidos, a Asociación de Linguas Modernas do Nordeste de Estados Unidos ou a rede do Simposio Norteamericano de Estudos Galegos. Señor Presidente, señoras e señores académicos,
miñas donas, meus señores, cando no Nadal do ano 2022 o plenario da Real Academia Galega acordou nomear membro de honra a profesora Kathleen Mars, movíanos a partes iguais o impulso da homenaxe e o sentimento de gratitude. Vostedes, e o público que nos distingue coa súa presenza, escoitaron hoxe da miña voz en apertada síntese retallos da súa traxectoria intelectual que justifican ambos. Mais antes, puderon escoitar o discurso da nova académica que, parece claro, non cruzou de novo o mar que nos une só para recoller as honras. Ben cargada de proxectos. Ben ofrecendo unha vez máis a súa man, a súa experiencia e a súa ollada multicultural para requentar o sistema cultural galego e para conducir a nosa literatura hoxe nun nivel de excelencia extraordinario polos camiños da internacionalización. A Real Academia Galega honrase coa súa incorporación. Kathleen Nora Mars, benvida. Grazas tamén por aceptar o noso convite. Esperamos que te sintas ben acollida e que sexan felices para ti este día e a nova etapa de colaboración que se abre a partir de hoxe. Dixe. Pois proclamo académica de honra da Real Academia Galega a dona Kathleen Mars. Fagolle entrega do diploma e impóñolle a medalla distintiva da corporación. Víctor. Ben, pois, hoxe é un día importante para a Academia cunha dobre significación. Recibimos na nosa casa a Kathleen Mars, a nosa embaixadora, como acabamos de comprobar, e ao tempo lembramos a memoria de Ramón Cabanillas, que o 31 de agosto do ano 1920, hai 103 anos,
Foi recibido tamén nesta institución e neste mesmo concello, acompañado do académico e autoridades, co aplauso e a admiración de toda a veciñanza. Foron xornadas importantes. O día anterior ingresara o poeta Antonio Rei Soto nun acto presidido por don Marcelo Macías, tan querido e admirado por don Ramón Otero Pedrallo. E o día seguinte, o 1º de setembro, celebrouse unha homenaxe aquí, tamén en Mondariz, a Manuel Murguía, o presidente, que non puidera asistir aos devanditos ingresos por ser daquela xa moi maior, case centenario. Ao final deste acto, os asistentes recibirán, xunto cos textos de intervención de Kathleen Marx e a resposta de Rosario Álvarez Blanco, unha edición especial facsimilar do discurso que no seu día pronunciou aquí Ramón Cabanillas, a saudade nos poetas galegos, ao que respondeu Eladio Rodríguez González. Celebramos, pois, o ingreso de Kathleen Marx como académica de honra e lembramos aquela data do 31 de agosto de 1920, cando ingresou o poeta de Na noite estrelecida. Os amigos da Fundación Mondariz, Templo da Auga, agasallannos, entre outras xentilezas, coa edición dunha escolma facsimilar do periódico La Temporada que Cabanillas xestionou no tempo en que traballou nesta casa, entre 1924 e 1929. Mais a quen máis celebramos hoxe é a traductora, filóloga, crítica literaria, profesora, estudosa da nosa literatura, animadora de iniciativas de difusión da mesma no mundo, como a Asociación Internacional de Estudos Galegos, que convocou o primeiro congreso en 1985, como se comentou, na Universidade de Maine. Como xa se dixo, é que segue lúcida e activa. Grazas, Kathleen, polo teu traballo, pola túa dedicación, polo teu talento e pola túa xenerosidade. No principio no texto, por lo menos escrito, da túa intervención, dix algo que quixera salientar porque nos honra a todos e porque debemos sentirnos orgullosos destas cousas. O meu encontro coa literatura galega foi un auténtico acontecemento no senso filosófico, escribes, e sigo lendo. E foi así a vida dunha persoa estranxeira, non neofalante do galego, senón do castelán e anglofalante, comezou unha singradura imparable. Digo isto como afirmación da forza da cultura galega, afirmación dunha xa neofalante. Son as túas palabras. E aquí estás, entre nós. Non é a única, afortunadamente, que se incorpora dende fora a este universo noso. Debemos sentirnos agradecidos e ao mesmo tempo moi orgullosos de que estas cousas sucedan, estes pequenos milagres, porque algo debemos ter, algo importante e seductor, para que se produza a fascinación do amor polo que a nosa lingua e a nosa cultura significan. No teu caso, o descubrimento da nosa literatura, empezando polos clásicos, Manuel Antonio, Rosalía, máis comprometida tamén cos contemporáneos e as novas xeracións de poetas e narradores. Elas, sobre todo, poetas e narradoras, as mulleres, que son un dos grandes acontecementos que se producen na nosa literatura nos últimos anos. Benzóns os que así vos achegades a nós e gracias, Kathleen, polo traballo, talento e compromiso. Quixemos celebrar este ingreso na vila de Mondariz porque así salientábamos a significación deste acto que enriquece a nómina dos académicos de honra residentes case todos eles fora do país. Quero lembrar a John Rutherford, o noso embaixador no Reino Unido, presidente que foi do Congreso de 1994 en Oxford, a Carlos Alberto Zubillaga, residente en Uruguai, a María Rosa Lojo, que inaugurou o Congreso de Buenos Aires e que ingresou recentemente, e a Marina Mayoral, que reside en Madrid e que é a que está físicamente máis preto. Recibimos na nosa casa unha nova embaixadora, que xa o era antes,
mas que agora acollemos e celebramos co título de honra, que é o máis distinguido que podemos dar. Nestes tempos en que tan inxustas resistencias percibimos a prol do recoñecemento do noso idioma, o idioma dos cancioneiros, a lingua da crónica troiana e das cantigas de Afonso X, a lingua de Rosalía e dos devanceiros, pero sobre todo a lingua de centos de miles de galegas e galegos que a manteñen viva e que a transmiten aos seus fillos e as súas netas e netos, moitas veces mesmo alén das nosas fronteiras e en países distantes onde os levou a vida, nestes tempos de confusión, onde sei que compre clarificar tantas cousas e despexar tantos medos e tantos presuizos, a incorporación dunha biografía como a que ti representas, Kathleen, é unha honra, repito, que agradecemos. E por que non dicilo? Un poderoso argumento que nos dá forzas para continuar. Moitas gracias. E agora non quero deixar fora os agradecementos. Agradecementos, en primeiro lugar, ao Concello de Mondariz Balneario, o seu alcalde César Gil Bernárdez, a corporación toda, que nos acompañou xa dende hoxe a primeira hora da mañá, a veciñanza de Mondariz Balneario. O nosa agradecemento á Fundación Mondariz Tempo da Auga, presidente Francisco González Carrera, os membros do Padroado, que coñecimos hoxe, do Consello Asesor, persoal, etc. María Xosé Porteiro, que ven e trae a representación da Valedora do Pobo como adxunta. A Pilar García Negro, que nos acompaña tamén en representación da Fundación Rosalía de Castro. A Xosé Soutullo, que nos acompaña con representación da Fundación Penzol, a Luciano Alfalla, decano do Colexio de Arquitectos de Galicia, a Pablo Castillo, alcalde de Covelo, e tamén a outras corporacións e outros alcaldes que estiveron connosco dende hoxe pola mañá, de Ponteareas, Mondariz, a Caniza e o Porriño. O noso agradecemento tamén a Elisa Fernández Rey, directora do ILGA, a Rafael de Rueda Escardó, sobriño neto de Enrique Peinador, que trae a memoria dos fundadores desta casa e, por tanto, do que significaron tanto para Mondariz e para a cultura galega. E disculpamos a non presenza, ainda que constábanos que quería estar, do secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, que por problemas dunha perda familiar onte pola noite, a primeira hora, pois non puido asistir e disculpou a súa presenza. Agradecemos tamén o seu apoio. E non quería rematar sen un cariño especial a alguén que nos vai acompañar despois, creo que a partir das 8 da tarde, asista no programa, que é o noso admirado Amancio Prada, que vai dedicar un concierto á vila de Mondariz e á memoria do que representa. Por tanto, temos uns minutos de descanso e levantamos a sesión que así mo lembra, por si eu me esquecía, o señor secretario en función. Moitas gracias pola súa presencia.